Temos dúas velutinas nunha das trampas. Aquí están. Esa de aí leva unha abella. Poden pasar aquí, nesta zona, pois bastante tempo, hasta que se decidan a subir por aquí para acabar morrendo aí arriba. Estas que están tardando un montón en decidirse a subir, pois que podería ocorrer? Que se pousen a descansar na malla, que en principio é de 6 milímetros, cada cadradiño deste sería de 6 milímetros, pois ten fallos, e hai zonas en onde eses cadrados son un pouco máis grandes. Se a velutina atopa un deses furados, pois igual pode sair, como algunha vez temolo comprobado. Esta está aí que non se decide. O importante é que, mentras estas dúas están aquí intentando escapar, pois é tempo que non están cazando abellas. E é bastante tempo, así que, bueno, pois é unha reducción da presión. E bingo!